12 días pasaron sen ter noticias de Diana María Kerr, a moza desaparecida na Pobra do Caramiñal o 22 de agosto. Esta mañá, dúcias de voluntarios colaboraron nunha nova batida no Monte da Curota. 12 días pasaron dende que desaparecía na Pobra do Caramiñal Diana María Kerr. A Garda Civil mantén abertas varias liñas de investigación e continúa o hermetismo policial. Esta mañá realizáronse novas batidas coa axuda de veciños e voluntarios de Protección Civil de varios concellos polo Monte da Curota. Bueno, a xornada desenrolouse bastante ben, cubrimos aproximadamente entre 50, hai quen di 60, bueno, houve a quedar nos 50 kilómetros, que xa me parece que é un bo golpe. Pero bueno, hai quen di que hoxe foi o doble co outro día, que foron 30 kilómetros. Por a zona, vamos a ver, empezamos onte no Curro das Canizadas. Non chegamos a cubrilo todo, porque como vedes é unha extensión moi grande. E hoxe reiniciamos no sitio onde quedamos onte. Xa pasamos, digamos, a pista que vai en dirección ao Curro das Brañas. Xa pasamos esa pista e xa avanzou, según me informaron, como uns 100 metros na outra parte. O xefe de Protección Civil da Pobra agradeceu a colaboración de todos os participantes vidos dende distintos concellos. Valdo Dubra, Ferrol, Mazaricos, Valga, Son e Padrón. A todos eles moitísimas gracias. Igual que volvo a reiterar as gracias a todas aquelas agrupacións que a día de hoxe levan participado, que foron moitas, e bueno, no seu momento tamén informei que agrupacións eran. E bueno, agradecer tamén o apoio que nos está brindando a Xefatura Provincial de Protección Civil en esta cuestión, de acordo? Agradecer públicamente ao Bar Mascatiño, que é o bar que nos abastece de comida e de bebida. Sobre a posible aparición de obxectos ou pistas no monte, preferiu manter a precaución e non aclarou se realmente se atopou algunha pista ou obxecto durante os rastresos. Se atopan cousas, se valoran, pero non quer decir nin que sea tal, nin que sea cual. O sea, nin sí, nin non, sinto moito, non podo ser máis explícito en este tema. A búsqueda continúa con voluntarios de Protección Civil e a Garda Civil. Os cidadáns que se ofreceron voluntarios non serán chamados de momento. Cabe destacar unha vez máis a resposta de toda a cidadanía ante a chamada feita dende o Concello da Pobra. A resposta foi masiva. Hoxe puidemos falar con algúns destes voluntarios, cuso cansancio era evidente logo de camiñar durante 5 horas polo monte. Para axudar, non? Donde é vostede? De aquí, da Pobra. Que subir a axudarnos, estaban esperando que os chamase. Claro, si chamanche todos os días que haya algo. Simplemente porque facía falta botar unha man. Claro. Bien descansado. Sí, a ver, non foi tampouco gran cousa, non, pero polo menos fixamos algo. Segundo información publicada por El Confidencial, a búsqueda de Diana María Kerr está a realizar tamén en Madrid, onde se interroga o círculo de amigos da moza. Ao parecer, novas pistas situarían a moza na capital de España. Aquí na Pobra, axentes da Policía Xudicial recolleron hoxe na casa de veraneo que a familia ten neste municipio do Barbanza un cepillo de dentes de Diana para obter ADN da moza. Tamén recolleron unha axenda e medicamentos.